Para min a Alborada é un poema extraordinario por varios motivos. Pola súa xénese, polo seu contido e pola súa disposición. Na xénese atopamos un poema moi original, porque é un poema feito, fabricado non a partir dun cantar popular, senón a partir dunha música, algo que non tiña letra, algo para o que Rosalía tivo que construir unha letra, unha peza musical tocada pola gaita, instrumento nacional galego, pero para o que Rosalía tivo que inventar un ritmo mesmo, unha letra, o que fai do poema un poema experimental e mesmo contemporáneo polos seus ritmos moi adaptables ao rap, poño por caso. En segundo lugar, o seu contido non é unha alborada canónica, unha alborada como a medieval de Torneol, como a de Shakespeare, unha alborada da separación dos amantes ao amanecer. Non, aí está o amanecer, está a aurora, están os paxariños que cantan, está o saúdo alegre do novo día. Pero aí hai un esconxuro contra a noite, vai fuxindo. É un saúdo do novo día, vente a aurora, vente abrindo, especialmente alegre, feliz, esperanzado e dirixido ás rapaciñas e á mocidade, aí ao final do texto. Por outro lado está a súa colocación no libro. E o poema non pode ser o final, porque estruturalmente non pode ser o final, pero está no final da obra. Está nunha posición especialmente marcada tamén, o cal nos leva a pensar que esa posición é unha posición simbólica e que o poema ten unha lectura simbólica. E para mí, desde logo, claro que a ten. É o saúdo da alborada dun novo tempo para Galicia. Rosalía